Tremenda maneira de empezar o día. Circulaba pola terceira ronda na Coruña, escoitou un estalo, o coche perdeu forza e xa viu saír fume. O condutor que ia só reaccionou da maneira máis habitual, pero tamén da máis prexudicial. É un risco, por exemplo, abrir o capó no sentido de que estás dándolle oxígeno ao fume e que arda máis pronto. O incendio estaba totalmente desenrolado e o coche quedou totalmente e completamente calcinado. O incendio obrigou a cortar a estrada nunha hora de tráfico intenso e mesmo saltou a mato. É un dos problemas cando arden coches en marcha. Son incidentes máis habituais do que parece e cun mesmo final, a chatarra. A este taller da Coruña acaban de chegar dous turismos con poucas horas de diferenza e curiosamente do mesmo modelo. Case ao mesmo tempo ardía esta furgoneta no Milladoiro. O lume empezou nos baixos, o condutor nin se decatou ata que o alertaron outros usuarios. Tivo o tempo xusto para botarse fora. Un coche de gasolina arde máis rápido que un diésel, pero os coches ao final, fora da zona do motor, que ven medianamente protexida, o interior arde fácil.